Ben, boa tarde a todos e a todas. Imos iniciar esta sesión plenaria do día de hoxe, 29 de setembro. Comezamos coa orde do día, co punto número 1. A aprobación se procede do borrador da acta das últimas sesións celebradas, que foi a de 28 de xullo do 2022. Aprobamos, sí, grupos. Sí, Maite, dime. Perdón, non é moi importante, pero no punto 6, onde se recollen rogos e preguntas, 6, onde se recollen rogos e preguntas, onde fago eu a miña intervención, que despois a alcaldesa contesta sobre a agua, sobre os bandos que se iban a poñer, eu dice aquí, rogo que haxe unha previsión de agua para os incendios, que non pasa o mesmo todos os anos. Eu non, creo que non dixen eso. Creo que estábamos falando de cando, despois por eso a alcaldesa dice sobre a agua, solicitou as restriccións que intentara facerse con anterioridade para de cara ao verán que non pasara eso, pero non falaba dos incendios. Dos incendios dixen que había que facer unha prevención durante todo o ano, porque aquí pon que previsión de agua para os incendios. Creo que se xuntou un pouco así. Bueno, é unha tontería, pero... Ben, pois esa aclaración xa se modifica. Partido Popular, aprobación, sí, da. Punto número 2, dación de conta das resolucións da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión. Estiveron a disposición dos grupos, non houve ningunha alegación. Pasamos ao punto número 3, aprobación inicial do regulamento do Servicio Municipal de Abastecemento de Auga e Saneamento de Ribadavia. Señor secretario. Comisión Informativa de Contas, Economía, Dereitos Sociais, na súa sesión de 22 de setembro de 2022, adoptouse en dicta. Aprobar inicialmente o regulamento do Servicio Municipal de Abastecemento de Auga e Saneamento de Ribadavia co texto de consta no expediente. Someter o devanito texto de información pública a evidencia aos interesados con publicación no boletín oficial da provincia e tabuleiro de anuncios do Concello por prazo de 30 días para que podan presentar reclamacións e suxestións que serán resoltas pola corporación. De non presentarse reclamacións e suxestións no mencionado plazo, considerarse aprobado definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo pleno. Sometida a votación a proposta, autónse siguiente resultado. Votos a favor, PSOE, Ribeiro en Común, resérvase para o pleno os membros do PP e do Plan de Estrada. Por maioría fica dictaminado. Grazas, secretario. Bueno, pois tedes unha proposta do Grupo de Goberno, hoxe presentou unha ao Grupo do BNG, Maite, entón... Explica, vale. Comeza Brais, sí. Moitas grazas, boa tarde a todos os presentes e aos que nos poden estar vendo. Nas comisións explicou, se fixo entrega a 15 días desta proposta de unha semana, e nas comisións explicou simplemente que se van a facer unhas pequenas modificacións. As modificacións enviamos aos portavoces directos e as modificacións son moi concretas, simplemente de matiz, non? O borrador en todo momento falaba de concesionaria, non? Da recolección de iso de empresa privada, e o que se fai é unha mención a que poda haber de servicio, por exemplo, que se modifica. Isto no caso de se repite en varios artigos e varios parágrafos. A maiores, sábense, evidentemente, faltaba traducir o galego, idioma prioritario para este concello, e, desde logo, se quita tamén, se elimina unha cousa que nos creemos que non estaba ben tampouco, que era a cuestión de que mencionaba que estaban dispostos os servicios solo para 4 andares dun edificio. Eso se sacou de outras cousas, documentos de 5, e desde logo
obxectivo de traer este regulamento, entre outras cousas, unha vez superada a peor crise que recordamos todos da agua regulada vivida aquí en agosto, evidentemente, en primer lugar, dotar de forza e de respaldo xurídico, de garantías xurídicas e normativas ao propio servicio municipal. Quero recordar que o emprego que privatizou a auga é no 96, desde entón non se desenvolveu nunca no regulamento, algo que a maioría dos concellos teñen. Segundo, tamén para reforzar e explicitar ben o efecto do Estado e cales son as condicións, sobre todo de dereitos e deberes dos cidadáns, pero sobre todo da concesionaria, nese sentido, este regulamento vai para reforzar e que quede claro justamente cales son as obrigacións de ambas as dúas partes. E por último tamén que non se use como excusa esa falta de implicación de outras administracións, neste caso sobre Galicia, que chega a decir que ese regulamento non pode superar a cousa que nos ponemos en cuestión. Entre outras cousas porque nos parece ben ter este regulamento e pode optar, por exemplo, a unha auditoría das fugas que pode haber, cousa que eu polo menos así defendo e pode ser bon, discutible. Estamos a falar dunha media de 10.000 euros para unha auditoría. Non vai a resolver estas subvencións ás calle de aguas de Galicia, que este regulamento permitiría optar a elas, non vai a resolver os graves problemas que pode ter en Ribadavia, como se mostrou no pasado agosto. En todo caso, unhas gracias ao grupo, coalición nos valen e creo que suman e completan, melloran en todo caso o regulamento e creo que é polo que esa achega, creo que é o Partido Popular non chega, non sei se non é así que pensa. E agradecer esas aportacións que son Grazas, Brais. Quenda de Maite do BNG. Bueno, pois boa tarde a todos os compañeiros e tamén a quen aquí está presente e a quen nos poida estar seguindo. En comisión xa mencionamos algunha das achegas que queríamos aportar a este regulamento, que nos parece moi ben que se leve ao pleno e que tamén é aunque é un regulamento técnico, pois tamén é unha ferramenta que se lle dá ao Concello para penalizar a quen non faga tamén un uso correcto da agua. Entonces, nós o que poñemos e o que enviamos hoxe a Secretaría e aos demais grupos e portavoces foi no 7E, que xa o mencionáramos tamén en comisións, que se avise pois mediante a colocación de bandos e tabuleiros públicos e calquer outro medio de comunicación propio do Concello, aparte de que se faga en prensa ou pola radio, porque os bandos resultan ser moi importantes, sobre todo en povos onde hai xente máis maior que poida consultar o que poida pasar. E despois, o último, tamén nos parece moi importante que no artigo 85, que aparte de todo o que ven aí, pois eso que nos queremos engadir, que se non vos importa o podemos ler, non? Se non vos... Pois que empeza dicindo toda actuación, comportamento ou conducta que incumpra a normativa deste regulamento dará lugar á imposición de sancións aos infractores conforme ao previsto neste regulamento e a normativa sectorial aplicable, sen perxuízo e con independencia da exigencia dos danos e perxuízos e das responsabilidades de orden penal que procedesen. E nós queríamos, a partir de aí, pois que o órgano municipal competente poderá limitar a cantidade de agua a que cada usuario ten dereito a consumir cando exista risco de desabastecemento, como pasou neste mes de agosto, previo informe da concesionaria do servicio ou empresa municipal, así como cando oficialmente fora declarada a situación de seca. O límite de consumo da agua será proporcionado ás necesidades dos distintos usuarios, así como o descenso registrado no caudal dos cursos de agua dos que se abastece o servicio. En todo caso, deberá garantir usos domésticos, industriais e comerciais básicos.
Durante a vixencia das limitacións do consumo, o órgano municipal competente poderá aprobar a realización de controis periódicos de contadores que aseguren o cumprimento das mesmas por parte das persoas usuarias do servizo. O incumprimento destas limitacións de consumo en períodos de seca dará lugar a imposición de sancións aos infractores, conforme ao previsto neste regulamento e a normativa sectorial aplicable. O que xa mencionamos no último pleno, que, claro, de unha persona que poida consumir 1000 ou 2000 litros a 3000, pois tampouco lle vai implicar unha suba excesiva no seu recibo, pero mellor sí que é moi importante cando haxa unha restricción ou unha seca tan importante como a que vivimos, pois que se poida controlar isto. E tamén mencionar, como xa dixen nas comisións, que, claro, houbo moita xente que non se viu implicada nin afectada por os cortes de agua tan drásticos que sufrimos outros, porque xa sabemos que se dixo que non se podía cortar en certos sitios porque implicaba que se poidera haber roturas e que fose máis pero o remedio que a enfermedade, por así decirlo, pero claro, houbo zonas como a zona do Casco Vello e zonas do Progreso que tiveron aguas 24 horas do día todo o mes. Noutras poboacións estuvemos incluso 72 horas sin agua, de verdade, atestiguadas. Entón, claro, é diferente pasar un mes así que pasar un mes con agua día e noite. Entón, seguramente a xente que máis protestou, e con razón, foi a que sufriu máis os cortes. E nada, de todas maneiras, seguramente daremos aprobación se non hai ningún cambio que nos parece ben que se faga porque xa creo recordar que en marzo de 2021 o BNG presentou tamén unha moción en relación a este tema. Moitas grazas. Grazas, Maite, Partido Popular. Perdón, boas tardes a todos, gracias. Nada, simplemente anunciar que imos a votar a favor do regulamento, que nos parecen ben as achegas que fai o BNG e nada máis. Grazas. Ben, ao noso grupo, ao grupo de goberno, as achegas tamén nos parecen importantes, tamén son aceptadas. Quero contar que xa que falamos deste tema da auga, pois que se están elaborando este regulamento porque nos exixe un requisito que se exixe para optar a determinadas subvencións. Hai que elaborar un plan de seca, un control de fugas, pero, bueno, como decía o compañeiro Brais, eso non quita que as administracións como a Xunta de Galicia pois nos deran as costas durante un mes. A única chamada que recibín da Xunta de Galicia foi de Aguas de Galicia. Non vos estaba o interventor escoitando, non vos podo dicir o día, pero a principios de setembro, e non me parece, xusto que un concello de 5.000 habitantes que está cun estado de emerxencia activado, pois que non teña axuda das administracións. Porque pediuse axuda tamén a medio rural, o conselleiro pois nos axudou, inda que non foi competencia del, con mangueiras, con camións nodrizas que nos enviou, se volcou con nós, pero Augas de Galicia, infraestructuras, nos deron as costas. E infraestructuras, a consellería o que fixo foi botar balóns fora, explicándonos que a Cuenca pertenece á Confederación Hidrográfica e para nós eso non é ningún tipo de axuda, eso xa sabemos que pertenecemos á Confederación Hidrográfica, pero as administracións que teñen os recursos son os que teñen que axudar. Con isto, decir que porque non se teña un plan de seca feito neste concello, foi o que lle dixen a técnica ou a directora, era de Augas de Galicia, non significa que non se nos axude. É como se non temos unha prevención contra incendios, Ribadavia arde por os 4 costados e aquí non aparece nadie hasta que haxe unha persona falecida. Entonces non son as formas, non foron as formas dela as de dirixirse a min, porque o tono non era o axeitado, non estou para
recibir chamadas que non son para axudar, senón para broncas. Entonces, non entendín o motivo da chamada. Estamos elaborando este plan de seca, este control de fugas. Hoxe chegou tamén a concesión provisional do río Avia, da resolución para 2 anos. Chegará próximamente tamén a concesión para a captación no río Miño. Encargouse un proxecto valorado, que hai un proxecto encima da mesa desde o ano, creo que 2013, unha memoria valorada de captación no río Miño. Evidentemente hai que modificalo por os precios. Se trasladará a todas as administracións para que porcentualmente colaboren tanto Deputación como Xunta de Galicia, Aguas de Galicia, Infraestructuras e a todas as que teñan competencias. En canto ás axudas, xa se devolveron todas as taxas de piscina que tiñan piscina e pabillón do mes de agosto. Xa se fixo a devolución, estamos pendentes das que faltan porque non temos os datos dos números de conta. Estableceránse tamén liñas de axudas, de subvencións para persoas que o reclamen e xustifiquen, porque a día de hoxe non temos ninguna persona que viñera. Tuvemos 2 reclamacións, pero non xustificaron nada, non reclamaron nada, non entregaron documentación. Isto é algo que tratamos xa esta semana pasada coa empresa concesionaria. Estableceránse unha liña de axudas en medida que haxe uns requisitos, unhas xustificacións, estudarás en base aos meses anteriores ou ao agosto do ano pasado, e se está traballando en ello, vale? Pois decir eso, que se establecerán liñas de subvención para as persoas que o reclamen, evidentemente. E creo que non me queda nada máis. Sí, o recibo de agosto da auga tamén se devolverá, perdón, non sei se vos avisaron, non se cobrará. Creo que eso se falará en comisións. Vale, pois nada máis, pasamos a votación. Votos a prol. Fica aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 4, moción do BNG pola declaración de Patrimonio Industrial de Ribadavia polo ben de interese cultural. Maite, explícala ti xa directamente, vale? Gracias. Bueno, aquí tamén había unha engádega que propuxo e aceptouse, non? Porque vai incluída o das minas... Perdón. Pois lemos o acordo. Sí. Informativa de Cultura, Turismo e Medio Ambiente na súa sesión de 22 de setembro de 2022 adoptou o seguinte dictamen. O Grupo Municipal do PSOE formula a seguinte engádega aceptada polo Grupo Componente a moción inicial. Engadir as minas de Bolzán esta zona. Primeiro, promover a redacción da documentación necesaria para a catalogación dos bens históricos a proteger ao patrimonio industrial de Ribadavia coa participación do personal técnico municipal e de calquera outra administración, así como de persoeiros e os servicios interesados en participar no proceso. Iniciar por parte do Concello de Ribadavia o proceso de servicio de incoación ao bens de interés cultural do patrimonio industrial de Ribadavia, singularmente a ponte ferroviaria estilo Eiffel sobre o río Ave, a estación de ferrocarril de Ribadavia xunto cos seus edificios anexos, a fábrica de luz do Avia, as chimineas de máis instalacións de valor histórico pertencentes á industria de Madrid de Ribadavia, a chimenea da Telleira da Brovia, as minas de Bolzán de Santander. Iniciar a votación a proposta, o texto sen consultar votos por ordenar, reservas en plan pleno, os membros do PSOE revieren común. Secretario Maite, sí, agora. Ben, gracias. Pois sí, decía que en comisións que se propuxera facer unha engádega a esta moción do BNG e nos pareceu tamén ben que era de as minas de Wolframio de Sampaio, que creo que aí está Santo André, e son Sampaio. Entón, por a nosa parte non hai ningún problema. E, bueno, o que plantexamos aquí pois é que a ausencia de protexer o rico patrimonio industrial que temos, que tamén é un escaparate turístico, como sempre estamos demandando. E aquí en Ribadavia pois hai moitos activos importantes neste senso. Xa dicíamos que estaban recollidos como bens de interese cultural pois o convento de San Domingos, o conxunto histórico da vila e a igrexa de San Xés. E agora nos tamén nos parece moi importante, sobre todo porque a Ribadavia viviu no seu día ese esplendor alrededor do que foi e do que é
un pouco xa moi abandonada a nosa estación de tren, todo o que tiña que ver en relación coa produción de electricidade e da industria de madeira, que no seu día tamén foi importantísimo. Entonces aquí mencionamos nestes puntos pois o que nos parece moi importante poñer en valor e tamén, se fose posible, pois incluílo como ben de interés cultural, que tendes aí, pois, bueno, a ponte ferroviaria de Estoril Eiffel, que incluso xa sabemos que se mencionou que se iba a tratar de rehabilitar, de conservar mellor do que está, a estación de ferrocarril, cos seus edificios anexos, que aí poderíanse facer cousas moi importantes, que tamén se teñen falado, pois a fábrica de luz do Avia, as chimeneas, sobre todo, que son moi visibles e que están en moi mal estado, como a da Groba e esta que está aquí, de que foi no seu día de industria de madeira de Ribadavia. E por iso mesmo, pois, promovemos a redacción da documentación necesaria para que se poida facer a catalogación dos bens históricos e así seguir protexendo pois o patrimonio industrial, que tamén é importantísimo para Ribadavia. Isto é o sentido da moción en sí. Grazas. Grazas, Maite. Luz, Partido Popular. Gracias. Pois, bueno, comezo anunciando que o noso voto vai ser a abstención por unha razón. É dicir, podese dicir que estamos de acordo no fondo, non? É dicir, entendemos que sería unha boa idea e de feito é necesario, non, protexer esta serie de bens, pero non na forma, e me explico. É dicir, aquí hai bens pois moitos de empresas, pero sobre todo hai privados, e bueno, entendemos que igual non sei se o BNG falou cos propietarios, se estarían de acordo, pero bueno, entendemos que igual sería unha boa idea falar con eles antes e bueno, como son de moi distintas categorías, pois igual os procedementos tendrían que ir separados e bueno, o noso voto vai ser simplemente a abstención por ese motivo, non? Porque primeiro nos gustaría saber a opinión dos propietarios no caso dos bens privados, pero entendemos que sí, que sería unha boa idea e parecenos acertada. Nada máis, gracias. Grazas, Luz. Brais? Ben, a nos parece moi ben. Vamos a votar a favor dos matices. Teño algunha dúbida. O espírito da moción estou totalmente de acordo, no sentido de que trátase de promover, de poñer en valor e de promover, se é posible, que se habilite. E a nosa dúbida, fundamentalmente, é un posible aproveitamento futuro, por exemplo, da estación de tren. Ás veces, estas sustitución a veces, pois, unha barreira para aproveitamentos prácticos e actualizados. En todo caso, o espírito parece ben, tamén mencionar que estas estilo Eiffel, pois, estas a súa reforma e mellora, e agarremos que moitas posibilidades. Grazas, Maite. Brais, ben, dende o Concello solicitaremos informes técnicos ás arquitectas para bueno, iniciar estes trámites con patrimonio e da viabilidade. Como ben di Mariluz, era o que nós tamén pensábamos desde o Goberno, que sobre todo hai que falar cos propietarios dos bens, porque as cuestións privadas poden ser o mellor contraproducentes para eles, para os propietarios, e, bueno, de todos os xeitos, o noso voto vai ser favorable e solicitaremos igual os informes dos técnicos e se tramitará, se iniciará o trámite a patrimonio para ver a viabilidade, como digo, vale? Pechas ti, se queres. Bueno, grazas a todos os grupos por a acollida e por os comentarios. Evidentemente, claro, non se pode arreglar un ben que non sea propio sin falar. Non se falou de momento, pero bueno, eu penso que en calquera dos casos, se en Ribadavia unha zoa se ve completamente abandonada e se ve que os edificios están caindo, pois sempre quedarán mellor se rehabilitan e se queda a zona bonita. Por exemplo, eu estou falando da ponte de San Francisco Palá, que a zona de San Francisco ten uns edificios
moi vellos, en moi mal estado. A zona da estación, pois ao lado aquelas vivendas, xa se falaron en moitas ocasións, podíase contemplar, pois eu non digo para que, pero pon albergue para vivendas sociales, o sea que se poidera dar uso, e creo que en calquera concello se vemos edificios novos e rehabilitados e todo, pois chama atención máis ca ver todo ruinoso como se está facendo tamén en moitas zonas do casco histórico, e para min queda moi ben. Alégrame saber que acaba de comentar que a Ponte de Fabril se está adxudicada, e todo o que se poida facer para rehabilitar e que Ribadavia luza mellor, pois benvido sea. Moitas grazas a todos. Grazas, Maite. Pasamos a votación. Votos a prol da moción do BNG. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Pasamos ao punto número 5. Moción do Partido Popular solicitando o condicionamento e asfaltado do camiño do Coto en San Pairo. A Comisión Informativa dos Servicios Municipais, na súa sesión de data 22 de setembro de 2022, adoptou o seguinte dita: instar ao Goberno Municipal a que proceda a levar a cabo unha obra de acondicionamento asfaltado do camiño do Coto na localidade de San Pairo. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol do Partido Popular, reservas para pleno os membros do PSOE, Beiro en Común e Bloque Nacionalista. Grazas, Francisco. Partido Popular, sí. Perfecto, gracias. Vale, pois nada, falamos dun dos camiños que dá acceso, bueno, a subido ao Coto, concretamente o que parte dende a carretera de Castrelo hasta as casas de arriba de todo, que, bueno, se nun tramo está asfaltado, non está en boas condicións, pero o tramo, digamos, superior, pois ainda é de terra. Non dá solo servicio ás casas que están, bueno, abaixo, nin as de arriba, senón que tamén dá servicio a varios viñedos e fincas. Claro, aparte de ser estreito, pois, bueno, pois, o que este de terra non facilita o seu tránsito. En anos anteriores procedeuse o asfaltado das outras dúas subidas, incluso no ano 20, creo que foi, asfaltouse o que era o camiño horizontal que unía unha das subidas cas casas, e, bueno, este quedaría por completar este. Bueno, aparte deso do mal estado, non, sobre todo no inverno, a problemática é que cas chuvias, non, tendo en conta que de terra, pois prodúcense arrastres bastante importantes, que, claro, acaban na carretera, e na parte última, pois, bueno, se queda a gravilla, pois é unha pendiente bastante pronunciada, pois pode haber, bueno, sempre pode esvarar xente ou incluso os coches non teñen bo agarre. A parte deso tamén, pois faría falta unha maleza nun tramo onde non hai viñas, que está bastante metida xa o camiño xa estreito, e a maleza fai que non sea cómodo o acceso. E tamén cometello en comisión xa a Manolo, que faltan dúas farolas, están fundidas as dúas centrales. E nada, solicitamos que o Concello, pois, que na medida das súas posibilidades, que intente mellorar a condición deste camiño. Nada máis, gracias. Gracias, Luz. Maite, Benegado. Ben, pois o noso voto vai ser a favor. Sí que queríamos dicir neste punto que sería moi acaído e moi conveniente que houbera un maior esforzo por parte de todas as administracións para que se poideran facer moitas máis melloras de camiños rurais, que boa falta nos fai a todos. Entonces, desta maneira, pois, poderíase facer un plan anual, que sería o que non sería bo tamén para todos, de aqueles camiños que están en peor estado para podelos arranxar. Iso que vamos a votar a favor e que nos parece ben que se faga ese arranxo. Grazas. Grazas, Maite. Brais. Pois eu me quedo con isto final que di Maite, concordo 100%, é dicir, é un debe importante en moitos concellos, tamén no de Ribadavia, os camiños rurais, e fundamentalmente porque nesta provincia, por desgraza, non hai un verdadeiro plan de obras equitativo, proporcional, que sexa para todos iguais, a diferencia do que sucede, por exemplo, na Coruña, en Lugo ou en Pontevedra. É unha pena, digo, certa
ourenses. Nese sentido, bueno, eu creo que toca demandar a Diputación que se produzca máis nestas de obras, que a verdade, desde logo, ten un déficit importante. Dito isto, me consta ou nos consta que as arquitectas están traballando xa na mellora desta cuestión, fixeron valoracións desta zona e estudaron a viabilidade do que nos propoñía. E ademais o Concello tamén está traballando na instalación de 4 lámparas, farolas, xa que non sei se menciona a moción do PP, pero non tenemos luz pública na parte alta, consideramos que había a mesma necesidade desta mesma ser a favor da vivenda e creemos que é xusto o que vamos facer para Grazas. Ben, eu coñezo o caso porque a veciña que está aquí presente estivo falando comigo en varias ocasións e, de feito, por elo se lle pediu informes, unha memoria valorada ás técnicas, ás arquitectas de aquí do Concello. Tamén lle expliquei que o mesmo que dice Maite do BNG e Brais, que debería haber un plan provincial que existe, o de 42.000 euros, que non chega a nada, pero que hai repartos que non son xustos, que non son equitativos en toda a provincia e que Ribadavia é a gran marxinada en este sentido. Entonces, habría que facer un plan de melloras de camiños municipais ou rurais que boa falta fan en moitas parroquias. Estáse elaborando este informe, como digo, por medidas arquitectas, e trasladaremos tamén esta memoria á Deputación para que nos respalde, para que apoie a demanda destes veciños do Camiño do Coto, como non pode ser outro xeito. Queres pechar, Luz? Sí, nada, bueno, simplemente, sí, a ver, o portavoz falaba dunhas luminarias, ese é outro camiño que, de feito, nas comisións o falamos co Concello de Servicios, por iso non creí necesario mencionalo nesta moción, porque esta moción tratase do outro camiño e de asfaltado, é dicir, perfectamente sei que non hai luz desde varios anos aí. Nada máis, gracias. Grazas, Luz. Pasamos á votación, votos a prol. Unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 6, mocións de urxencia. Non hai ninguna. E o punto número 7, rogos e preguntas. Maite Benega. Bueno, reiterar que se nos conteste aos escritos que temos presentado neste Concello, algún sobre o tema da agua sigue sin contestar e, sobre todo, xa comentamos en comisións, preguntas, os da agua son diante do estado do abastecemento de agua do Concello de Ribadavia, que preguntamos, hai cousas que todavía non tivemos resposta, e despois tamén fixemos bastante preguntas sobre o incendio do punto limpo do noso Concello. Aí tamén, quero dicir que se me contestan por escrito tamén me sirve, xa mencionamos tamén en comisión, se algo tamén se nos contestou. Despois, tamén comentáramos as reformas do ambulatorio da Ponta de Veronce, que sabemos que se iniciaron. O ambulatorio non sei se xa está rematado ou se aínda falta, despois se me pode contestar. E tamén vimos que van a empezar as obras de San Cristóbal, e aquí, neste tema, creo que xa comentáramos en algunha ocasión que nos preocupa un pouco o tema dos coches dos veciños e do aparcadoiro, que vemos que sempre están un pouco por encima da acera e que agora que o van a ter case peor. Entonces, creemos que igual lle había que buscar unha solución. Non sei se é moi fácil ou moi difícil, porque claro, hai negocios, hai bares, hai incluso un taller mecánico, hai unha peluquería, creo que entonces creemos que hai que buscar un aparcamento alternativo ou non sei, que se poida aparcar dun lado e outro, non sei, non creo que sexa fácil, pero en algún momento sí que xa o mencionamos. Xa que trouxemos tamén o tema da agua, pois no último pleno creo que
estuveramos falando cos veciños de Agroba, Sanín e Chabolas, e todos coincidiremos, todos os grupos, en que habería que darlle unha solución a esta xente. Non sei se avanzou en algo neste tema, se teñen algún avance non lo poden decir. E bueno, moitas preguntas que tamén se nos quedaron así sin contestar, pero supoño que as poderemos facer ou Ben, por contache un escrito. pouquiño, ok, por encima. Sobre o tema do abastecemento da auga, se a empresa concesionaria do servicio emitiu algún informe durante este mes, que era o mes de agosto, eu creo que tivemos xunta de portavoces e se vos informara, e logo cada semana se remitiron os informes, os grupos, bueno, porque eu teño aquí a pregunta, isto é do 23 de agosto, entón se remitiron os informes e cada, creo que semana ou cada cambio de situación, pois a empresa concesionaria emitía informes. E se existe algunha estimación dos gastos extraordinarios xerados polos traballos dirixidos para paliar os problemas no abastecemento municipal de augas e quen os vai custear? Pois sí, hai unha estimación, estamos tramitando unhas subvencións para pagar, para custear o tema do traslado de camión cisterna por medio dunha subvención que hai da subdelegación do goberno. Logo habrá hai outros gastos encima da mesa, como é a da captación provisional e urxente da obra de captación no río Avia, que nos sentamos coa empresa concesionaria pedimoslle que desglosaran os gastos porque un concello non podemos asumir as cantidades que eles nos presentan. Entonces, verase a forma de costealos e como. Si se pensa aplicar algunha compensación ás persoas, establecementos e entidades en xeral afectadas, pois vaise suspender o recibo do mes de agosto, como vos dixen, e xa se tramitou pois a devolución das taxas da piscina, os que pagaban piscina e pabillón do mes correspondente. Estábamos pendentes do tema dos números de contas, a liña de subvencións que se abrirá para as persoas que fagan reclamacións. Prevese aplicar algún incentivo que fomente o aforro de auga, pois falamos con empresa concesionaria. Primeiro tocamos os temas destes gastos, das obras, das medidas que se tomaron, bueno, toca reunirnos e seguir tratando isto, porque sí, seguramente se sanciona as persoas que consuman, que se pasen do consumo, con elevación do precio, se reducirá a presión cando estemos en circunstancias como estas, si se aplicarán medidas. Ben, con respecto ao tema do lume do punto limpo, en que circunstancias se orixinou o lume no punto limpo e por que se prendeu? Pois entendemos que foi un acto totalmente vandálico. Esta investigación da Policía Autonómica foi un tema provocado polo que nos dixeron no día de autos. Que consideracións se fan sobre a xestión do punto limpo en relación con que se producir este lume? Pois descoñecemos as consideracións. Estamos falando co seguro, a ver se fai cargo. Estamos agardando, porque isto está ainda en investigación. Antes, a que se debe que o lume se acabara estendendo polos montes colindantes? Bueno, eu estuve ali e o aire que facía foi o que provocou que as llamas se estenderan. Eu non entendo moito de incendios, pero entendo que foi por eso. O material que ali había era totalmente que se podía incendiar colchóns con moita rapidez e se propagou entendo que por o aire que facía. Existe algunha responsabilidade patrimonial para o noso concello en relación co incendio destes montes? Pois todos os daños que houve se reclamaron ao seguro.
E cales foron os danos causados polo incendio nas instalacións do punto limpo e cando poderán estar novamente operativos. Pois os danos foron material que se recolle de enseres, creo que había colchóns, sofás, madeira, mobles, se estragaron moitos colectores que a día de hoxe estamos esperando que a Deputación os poida repoñer para poñer en marcha de novo o punto limpo, que o día 8 esperemos que este en funcionamento. Se están todas, estarían todas, non? Con respecto ao tema do ambulatorio, se está rematado, eu me pasei esta semana por ali, ainda non está rematado. De feito, aproveitei para volver a incidir en pedir que os Sergas, enviamos unha petición ao subdirector de investimentos dos Sergas en Santiago para que teña en conta a proposta que fixemos desde o Concello, na que traballaron as arquitectas, en abrir o vial para que non haxa aí tanta atascamento de coches e tanta tráfico de coches e que se faga un circuito de entrada e salida por a parte de abaixo. En ese momento enviouselle por correo a solicitude e se lle enviou de novo a memoria e estou pendiente de falar con el porque estaba reunido. Deixei un teléfono para que me devolvera a chamada, pero fai un día, 2 días e ainda non teño resposta. En canto ás beirarrúas do aparcamento de San Cristovo, creo que vimos de conseguir unha importante subvención de 800.000 euros que se vai a dar solución a máis de 30 anos de problemas para os veciños de San Cristovo, que se vai a facer abastecemento, saneamento e recuperación destas beirarrúas que están en estado lamentable. Non sei onde aparcaban ata agora os coches. Entendo que encima das aceras, como nos pasou, no Piñeiral, que se arreglan as beirarrúas, os coches aparcan encima, se volven a estragar, que se volven a caer. Pero, buscar un aparcamento, non sei se hai zonas por ali, se é viable, ou entendo que cada un querrá aparcar na porta da súa casa. E claro, é o que digo, hai que poñer en valor o que acabamos de conseguir, que son 800.000 euros de investimento para San Cristovo, e acabar con esta problemática tan importante que era unha zona que sempre estaba chea de averías, que estragaba incluso electrodomésticos, calentadores, lavadoras aos veciños e veciñas por culpa da falta de auga, da baixa de presión, das averías, eu creo que iso que hai que poñer en valor. Logo, o tema do aparcamento, eu creo que habrá que buscar unha zona, unha solución ou algo. Ata hoxe é a primeira demanda que teño por parte túa e nunca escoitei falar desa necesidade, vale? Entonces, para min, primeiro é esta situación de saneamento e abastecemento e logo xa buscaremos onde aparcar os coches. Vale, e creo que xa che contestei a todo. Ao tema das augas de Sañín, a Groba e Chabolas, hoxe pagouse unha factura de arreglos que fixeron e tamén temos que facer unha modificación orçamentaria para pagar o pozo, non? O pozo que, pediron presuposto a unha empresa para buscar captación por medio dun pozo e, habrá que facer unha modificación orçamentaria para este tema. E non teño máis. Quero vos recordar que, non sei se vos comentaron, tivemos unha reunión cos veciños con Confederación Hidrográfica xusto na crise da sequía, que nos recibiu con moita ausencia o presidente da Confederación Hidrográfica e temos o seu compromiso para axudar estes veciños, pero ademais ten que implicarse, trasladaremos a Deputación, como non pode ser de outro xeito. César, te mando aí o lazo e
para que nos axudes a Deputación e as administracións competentes como é Augas de Galicia ou Infraestructuras para levar a cabo este abastecemento e saneamento para os veciños, porque, esta problemática non é normal no ano no que vivimos. Non teño máis cuestións. Me acabo de recordar que algún residente do casco histórico me dice que non se está aplicando o desconto no parking do 50%. E digo, hai algún problema? Alguén nos reclamou ou como? Eu creo recordar que hubo un señor que sí, que reclamara que non entrara en vigor este desconto, pero se reclamou, porque se traspapelara e se solucionou, pois creo que na Xunta de Goberno anterior, se aprobou na Xunta de Goberno da semana pasada e falei eu co señor personalmente, porque ele veu aquí a reclamarme, logo chamei cando aprobamos na Xunta de Goberno local, está solucionado. Eu creo que é a única queixa que hai nese sentido. Vale. Luz. Sí, bueno, creo que os compañeiros queren facer un par de preguntas, pero eu recordalle simplemente 3 rogos ao concelleiro, que os buratos aqueles da Aqualia na carretera de Castrelo siguen abertos. En julio estaban esperando por Axi, pero, siguen abertos. Despois tamén aquel fallo no camiño último que se asfaltou en Santo André, o que baixaba por a parcelaria por a granxa do Franqueira, o buratiño sigue ali. E tamén recordarlle o camiño que subiu ao Coto do Castro, que hai a placa que se moveu e fai un pouco peligro por ali, nada máis. Creo que agora os compañeros... Ben, tomamos coñecemento dos rogos, se trasladan ao concelleiro e xa se farán en canto sexa posible. César, sí. Sí, ben, unha serie de preguntas. En primeiro lugar, en referencia precisamente ao tema que se falaba antes do proxecto de extensión da rede de abastecemento e saneamento ás localidades de Agrobas, Chabolas e Sanín, o 17 de agosto presentábamos un escrito solicitando que se levase a cabo unha actualización de precios do proxecto existente do ano 2015, entón queremos saber se xa se levou a cabo esta actualización e no caso de ser así, que se lle dé traslado do proxecto actualizado ás administracións para solicitar colaboración. Eso é unha da pregunta, saber en que estado está esa actualización. Despois, dúas cuestións do ámbito económico, porque temos serias dudas, observando determinadas cuestións que estamos a ver últimamente, temos serias dudas sobre a execución orzamentaria. Entón, quería plantear un par de preguntas en este sentido. En primeiro lugar, nos repasando o orzamento, vemos que non existe unha partida para unha obra de remodelación ou de reparación da fonte da Alameda. Non existe esa partida no orzamento municipal. Nos, en principio, podemos entender que unha reparación pequena se pode cargar contra partidas xenéricas de obras, non? Pero claro, é que o que estamos vendo é que ao longo deste ano 2022 entraron xa facturas con este concepto por un importe cercano aos 25.000 euros, concretamente 24.916. Entonces, queremos saber de que partida se vai a facer o pago destes arranxos, porque xa digo, non existe unha partida específica. Queremos saber se se vai a facer unha modificación de crédito ou como se vai a articular o pago desta reparación. Esa é unha, e outra tamén relacionada coas cuestións económicas, neste caso sobre as festas do Portal. Nos, cando observamos o orzamento, vemos que na festa do Portal aparece unha partida de gasto de 65.000 euros, e aparece unha partida de ingresos de 18.000 euros, que son da recaudación que teóricamente se fai todos os anos entre os veciños. Este ano non se pediu, polo tanto non hai ese ingreso deses 18.000 euros, co cual nos queda un neto aproximado de 47.000 euros para gasto na festa do Portal. A día de hoxe, vendo o rexistro, comprobamos que entraron facturas xa por un importe lixeiramente superior aos 80.000 euros. Entón, nos gustaría saber tamén de onde se van a pagar esa diferencia de casi 40.000 euros que hai xa entre facturas e partida orzamentaria nas festas do Portal. Si se vai cargar contra outra partida ou se vai a facer unha modificación de crédito. Moitas gracias. Gracias, César. Ben, en canto ao proxecto da Agroba Chabolas Sanins, hoxe na Xunta de Goberno local,
pediuse o contacto do redactor do proxecto para pedir a memoria novamente valorada. Intentei falar con el, pero foi imposible, non me colleu o teléfono. Entón, isto aprobouse en xunta de goberno local, vale? A execución do orzamento sobre a fonte de Alameda pois farase a cargo de infraestructuras e se non farase tamén, se non chega modificación orzamentaria, ou igual que as festas do Portal se fará unha modificación orzamentaria porque é necesaria e xa contábamos con elo. Non nos pasamos de precio ni nada, era o que quisemos facer e o cartel que tanto a Consellería de Cultura como o Goberno, calquer membro do Goberno, quisemos facer para ter unhas festas para todos os grupos de idades, xeracións, infantil, adultos, contemplamos facer unha modificación orzamentaria. Algunha pregunta máis? Boas tardes a todos. Bueno, en principio, só unha pregunta agora que surgiu por do desconto do parking. A min un veciño xa fai, tempo, acordome ahora, habíame comentado algo de que viñera para o desconto para saber se é certo, para informalo ben, porque eu non tiña constancia deso. De que lle dixeron aquí que non había desconto para todos os veciños, que había como un tope e que xa estaba completo e que xa non se iban facer máis descontos. Vale? Vale, eu entendo que... Perdón, eu entendo que o desconto será en relación ao número de plazas que hai no parking. Se non hai plazas, se non hai máis plazas, non se pode aplicar o desconto. Entendo que sería eso que lle... Entón, un veciño que viva e teña residencia en Ribadavia non ten sempre dereito ao desconto. No casco histórico, claro, do casco histórico. Pero se non hai máis plazas, non podemos... De onde sacamos? Está completo, xa, entón, dices. Sí. Vale. Sería entón por eso, claro. Non sei. Ben, algunha pregunta máis? Sí. Bueno, máis que preguntas son os rogos e unhas peticións. Reiterar xa depois de varias veces se nos podedes pasar as contas da Feira do Viño, porque desde o mes de abril estamos en setembro e ainda non as recibimos. Eso unha. E despois, pois quería facer tamén, puntualizar unhas cousas, porque penso que o Partido Popular de Ribadavia, igual que a nosa compañeira do Bloque Nacionalista, somos parte da corporación deste Concello de Ribadavia. Desde xa fai tempo para atrás estánse levando actividades na nosa vila na que non se nos invita nin recibimos ningún tipo de invitación para participar nelas. Non nos parece de recibo porque, por exemplo, fai un par de meses, penso que foi no mes de xullo, fíxose un homenaxe dende o Concello a Teatro do Vilar. Outro día tratamos de falar un pouco nas comisións, pero, un pouqueno de problema. Falouse dunhos premios, que isto, desde o meu entender, ou noso entender, non é unhos premios, é un homenaxe que o Concello de Ribadavia lle fixo a Teatro do Vilar por a súa trayectoria. Hubo un par de concelleiros que hasta nos comentaron que se enteraron pola prensa dese homenaxe. Eu teño aquí unha nota de prensa, unha copia, onde Teatro do Vilar textualmente dice: queremos dar as gracias pola placa que nos foi entregada pola Concelleira de Cultura e pola Alcaldesa de Ribadavia. Entonces, pareceme que é un pouco tomadura de pelo que nos digan que eles se enteran por a prensa, ou non hai diálogo entre os membros do grupo gobernante ou algo non nos cadra. Entonces, pedimos que se fan este tipo de homenaxes a un colectivo de Ribadavia, desde o Concello, nós tamén somos partes do Concello e temos dereito a asistir e participar nesa entrega. Igualmente, como, por exemplo, foron as jornadas de folclore, desde que temos recordo sempre un recibimento das autoridades nos que se recibía aos grupos. Sabemos que os grupos veñen desde a Diputación, pero aquí faise unha recepción. Este ano, dixéndonos que por motivo da seca que estaban moi ocupados, que non se pudo, pero nas redes sociales vimos como a alcaldesa recibiunos e estuvo con eles en varios locales onde eles estaban ceando, preparándose, ou incluso ali no castelo.
Entonces, pois, para vindeiras ocasións que nos invite. Outro día houve unha inauguración dunha exposición do cancro na Madalena, enterámonos polas redes sociales, nin sabíamos que iba a haber, nin que se iba a inaugurar, nin se viu, bueno, estaba a alcaldesa nas fotos, vin solo, non nadie máis, pero estaría ben, e ademais é de recibo hacia unha xente que fai algo e ven a Ribadavia que se sinta un pouco máis arropada polos demais grupos. Despois, pois tamén comentar, a ver, nos enterámonos de que se abriu o plazo de inscripción tanto na aula de teatro como no conservatorio. Pode ser que erremos aí, pero só lo vimos nos perfiles personales, por exemplo, da Concelleira de Cultura e eso. Entonces, pensamos que se son os servizos municipales que se ofertan desde o Concello, teñense que publicar no perfil institucional do Concello. Na web si están, pero no perfil do Concello non están. Hai que pensar que a nos como Concello interesanos que canto máis difusión se fagan destas cousas é mellor para todos, para ter os maiores alumnos posibles e que a escola funcione sea o máis rentable posible. E se unha persona non é amiga nunha rede social dun concelleiro non se vai enterar. O normal é que salga no perfil institucional. Igual como a información das festas, no mes de xullo nas comisións pedimos información das festas do portal, dixéronos que aínda non estaban cerradas, que non había programa, pero que no mes de agosto que recibiríamos información por correo electrónico, non? O 26 de agosto, por as redes sociales, non sei, un cartel infiltrado de alguén que o puso aí, enterámonos. 2 días despois, o domingo, chegounos un mensaje para a Concelleira de Cultura, pero cando xa estaba publicado. E non é, a ver, dicir que teñamos que saber antes que nadie, pero como parte do Concello, algo máis cos veciños, a xente preguntache na calle, e dicen, non temos ni idea, parece que non somos concelleiros deste Concello. Entonces, é un pouco de respeto hacia nós e acordarse de que estamos aquí, que somos tamén, formamos parte do goberno. Esa, por último, outra punto... Que? Bueno, perdón, da corporación. Sí, do goberno non. Bueno, o tema un pouco polémico que surxiu este ano por o tema de alfombra, non? De as festas do portal. Isto é, unha puntualización nosa, non é para cada un opinar. Sí, unha queixa, non é unha pregunta ni nada por estilo. A ver, a parte da polémica toda que se pudo crear de se se facía, porque non se facía, que lle tocaba en que non. Pensamos que esta actividade é unha actividade que facían as mulleres rurais de cara a Virxen do Portal, por un homenaxe a ella. Por o problema que fose, non se fixo. E desde o Concello decidiuse traer outra xente para que a fixera. Eu non estou en contra, é unha decisión que se tomou, bueno, pois algo que se lle quiso facer a Virgen. Pero hai que ter en conta que foi, para meu parecer, polo menos, xa non digo os meus compañeiros, unha falta de respeto hacia unha asociación de mulleres rurais de aquí do Ribeiro, que temos que pensar que é unha asociación que estaba colaborando activamente co Concello, axudaba a decoración tanto do Nadal como do teatro, e, bueno, sempre que se lle pide, están aí, fan o tema das setas, están sempre. Son actos que o que fan é enfadar a colectivos, a asociacións, que en vindeiras ocasións igual collen represalias e non nos axudan. Eu penso que bueno, estou falando vale? Desde o Concello penso que estamos máis para unir que para separar. Entón, sempre debemos tratar de chegar a un acordo o maior posible, vale? Nada máis. Ben, che contesto, che empezo por o final, por o tema da alfombra. É injusto que, sí, eu nunca restei importancia ás mulleres rurais, o traballo que elaboran, que participamos con eles activamente co tema das setas, participaron con vos co tema dos ramallos estes en Nadal. Me parece injusto as formas non vou a falar, vou evitar falar mal e vou evitar falar de persoas que non están diante. É injusto que Ribadavia se quede sen o propio día sen alfombra por a decisión de 4 señoras, vale? Os motivos, aquí a Igrexa falou comigo persoalmente de que por que non facía Ribadavia alfombra co seu escudo, porque senón tiña que esperar 9 anos,
que levábamos 2 anos sin facela pola COVID, e eu lle dixen que creía que esta alfombra, que isto que organizaba a Igrexa, non o Concello, que iso era que decisión deles. E me dixeron que non, que era decisión nosa. Se traslada á asociación, a presidenta, se lle dice que sí, que se lle paga, porque ela nos decía, se nos pagades a maiores o material, que sí que se lle paga. Foi así como se tratou comigo e coa Concelleira de Cultura, e despois apareceron 2 membros das mulleres rurais, pois aquí de malas formas contra min, que eu non teño necesidade pois destas polémicas, non teño necesidade de confrontar, non teño necesidade de tampouco deixar a xente de Ribadavia tirada por culpa de que 4 señoras, con todos os meus respetos, ou de señoras, decidan dar as costas ao Concello de Ribadavia e utilicen a asociación políticamente, porque estaban utilizando políticamente, porque se o obxectivo da alfombra é que a Virxe pase por ela, non entendo cal era o problema en que pasase por o escudo de Ribadavia, que se podían facer os 2 escudos conxuntamente como se fixeron, e non había polémica. Eu en ningún momento saquei notas de prensa como se dedicaron a facer durante todo o verán. A mí me chamaba a prensa todo o verán preguntándome por a polémica, e por parte deste Concello, por parte desta alcaldesa, non había ningún tipo de polémica, ningún. E nunca saquei isto en prensa, ni nunca fixen política desto. Vale, se estou falando agora é porque ti o sacas aquí, se non podías mo preguntar en privado. Eu falei coa Iglesia e lle dixen que eu non tiña intención ninguna de facer a ofrenda, lle trasladaba ao bispo, que a fixera o bispo, que a fixeran os párrocos, se lle trasladou, se lle ofreceu ao alcalde de Arnoia e se lle ofreceu tamén a Asociación de Amigos do Patrimonio. Vale? Eu non tiña ningún interés en subir a dar a ofrenda, porque xa fixera. O interés era defender o escudo de Ribadavia, como alcaldesa de Ribadavia, e defender os intereses dos veciños e veciñas que tamén o solicitaban, porque non había escudo e porque había que esperar 9 anos máis. Non había problema ningún en facer a alfombra conxuntamente. Vale, elas se cerraron en banda. A mí o que me parece injusto é que Ribadavia, o día 8, o propio día, se quedara sen alfombra. Me parecería vergonzoso. Me daría vergonza. Por iso nos movimos este goberno a buscar xente que fixera alfombra. E hubo tamén, participou xente de Ribadavia. Vale? Guste ou non guste. Eu non estou en contra destas señoras, e deste colectivo. Non estou en contra. Pero as formas aquí dentro non foron as correctas comigo. Coa miña persona non foron as correctas. E despois de decirlle que cal era o problema en que a Virgen pasara por a alfombra do escudo, co escudo de Ribadavia, dixeron que iban a vir co resto dos membros das mulleres rurais. Aquí non apareceu nadie máis, vale? Entonces, se se está utilizando isto políticamente, me parece penoso, lamentable, esa tamén me pareceu moi triste que se lle permitise, sabendo a polémica que había, que se permitise facelo o día 9 e non facelo o día 8. Tamén o digo, tamén o digo. Bueno, Manuel, estou falando eu, vale? Se non te importa. Entonces, eso, que me parece injusto, vale? Que utilicen isto políticamente, que utilicen estas formas, que utilicen, que metan a Iglesia no medio desto, e eu falei cos sacerdotes e lle dixen que eu non quería facer a ofrenda. E eles non a facían. Non era o seu traballo. Non era o traballo tampouco do bispo. Vale? O alcalde de Arnoia tampouco quixo. Xa se fixera a idea, eu teño por escrito tamén, o chamei por teléfono, eu teño tamén por escrito que xa se fixera a idea de que non iba a facela. Vale, lle ofrecín tamén axuda para facer a ofrenda. Eu non tiña ningún interés en subirme ali a facer a ofrenda, pero tamén sería lamentable que non subira nadie a facer a ofrenda o propio día, ou non? Ou non? Creo eu. Se eu me planto ese día na misa e non, Nacho, se me planto ese día na iglesia e non subo a facer ofrenda, como nos quedamos? Vale, e o que me parece tamén feo foi a vosa actitude do Partido Popular en salirse da alfombra, vale? E non respetar, e non acudir tampouco ao convite que fai o Concello de Ribadavia e deixar solo o BNG e o grupo de goberno, vale? Coa xente que había ali. Iso tamén foi feo.
Eso foi feo. Entonces, bueno, aquí, se hai que decirlo, decimos todo, vale? Se poden cometer errores de non convidar co tema do folclore ou non se puido ou tal. Eu fun, pero fun sola, supen onde estaban, porque se comían separados esta vez en diferentes restaurantes, e me acheguei eu personalmente a saludalos aos restaurantes, e os que me faltaron os recibín, os fun a saludar ao auditorio, nada máis. Non se fixo este ano de outra forma como se facía? Foi un error? Sí, se asume, vale? E se toma nota para as seguintes, pero hai cousas que non. O tema de inauguración da exposición do Cancro da Madalena, pois mira, me avisaron a min, sin avisar ao resto do grupo, de goberno, nin a nadie, que solo iba a vir o presidente rapidamente porque tiña prisa, que non sei que, sabía que non iba a asistir xente porque non hai público para estes actos, e por non deixalos solos, pois acudín, me acheguei eu, pero foi todo moi inminente, foron 5 minutos, que bueno, igual unha foto parece que estás ali 4 horas, pero non, vale, tristemente. Tema do Teatro do Vilar, a homenaxe, pois non foi ninguna homenaxe, foi un detalle que se lle fixo por parte da Concellería de Cultura, que eu quixen acudir tamén, porque todos os anos se lle fai un detalle, este ano, pois mira, se encontrou unha placa ben de precio, bonita e que gustou, e se entregou entre bambalinas, vale? Non se saliu no escenario, nin a vender tal. A nota de prensa que saliu, creo que meses despois, que eu tampouco entendía que veu esa nota de prensa. Non a entendín, porque nin nós sacamos esa nota de prensa, nin nadie sacou esa nota de prensa. Entonces, non se pode solo xulgar, non estamos para isto. Claro que podedes opinar, pero non atacar con temas da alfombra aquí a estas alturas, despois do disgusto que tuvemos, e eu personalmente do disgusto que tuven, porque non me parece de recibo. Non me parece de recibo que se utilicen as asociacións políticamente. Non me parece de recibo. E que se dé a espalda aos veciños de Ribadavia e incluso a Iglesia. Vale, me parece moi feo. Audios de compañeiros exconcelleiros vosos contra min, lamentables, que xa sabemos de onde veñen, non se lle dá máis importancia, pero lamentables. As críticas, cuidado, porque hai cousas de xulgada de guardia. Nada máis, non? Pois gracias, levantamos a sesión.